A mellora do subministro de enerxía termal cara ao pabillón dos Remedios sustituirá a actual conducción que discorre dende as Burgas polo lateral do río Barbaña por unha nova tubaxe de 1.400 metros lineais cara a unha das balsas do complexo deportivo dos Remedios. O que pretendemos con esta obra, reitero, é utilizar os nosos recursos propios para o que é quentar a auga no pabillón dos Remedios, que se une ás medidas xa adoptadas durante este último ano que supuseron un aforro de máis de 60.000 euros, por tanto entendemos que é un paso importante. Unhas obras que xa están en marcha e que permitirán ao Concello de Ourense un aforro enerxético de 80.000 euros ao ano. Por tanto, o que estamos a facer é renovar precisamente toda a conducción, a renovación tamén da parte eléctrica e do que é a parte de bombeo e mellora da propia instalación que está situado na nosa parte de atrás. O proxecto, que terá un prazo de execución de 3 meses, xorde dunha auditoría de eficiencia enerxética realizada no ano 2016, cuxas conclusións se centraron no aproveitamento da auga termal das Burgas e na mellora do aproveitamento da temperatura da auga dentro do pabillón.